A festa do mexillón de Becerreá celebra o seu 10º aniversario coas expectativas moi altas e o desexo de que un ano máis sexa un éxito. Felicito ao Concello de Becerreá por achegar un produto de calidade tan importante como é o mexillón de Galicia á montaña, poder traer desde outros lugares de produción un produto dunha denominación de orixe que leva xa moitos anos traballando no eido da nutrición, no eido da sanidade, da saúde pública e que é tamén acollido aquí na montaña. Non? As actividades comezarán o día 5, pero será o xoves 7 a partir das 8 da tarde, cando se celebra a degustación de mexillóns na nave multiusos Feira Nova de Becerreá. Os asistentes que queiran participar poderán degustar o prato comprando un dos elementos conmemorativos que se porán á venda. O mexillón, primeiro é a degustación a partir das 8 da tarde, todo o día, ao largo de toda a mañán, límpianse. E durante toda a tarde se están cociñando no propio lugar, que é na nave multiusos do Mercado Ganadero. Unha cita imprescindible para os amantes deste produto, na que a Deputación Provincial colabora cunha achega de 3.000 euros. Sen dúbida, unha boa oportunidade para coñecer un pouco máis a montaña lucense.